Hai moita xente, afortunadamente, que se expresa maioritariamente en lingua galega e a mí me ten acontecido de que cando están diante dun xuíz se sinten moito máis cómodos falando en galego, se expresan millor, as súas testemunhas diante do xulgado, dun xuíz, dun abogado, son moito máis nítidas e moito máis claras cando fan en lingua galega e debíamos de darlle facilidade para que poidan expresarse na lingua que o fan habitualmente. E isto non sempre acontece así. A min tenme acontecido de que a veces simplemente por o feito de empezar eu a falar en galego, todo o xudicio se desenvolve, ou o incidente procesal ou o que sea, se desenvolve en lingua galega, porque a persona se sinte cómoda, fala en galego, despois o outro abogado ve que é máis fácil desenvolver as actuacións en galego, sigue en galego, e o xuíz ou o funcionario sigue tamén en galego, e entonces a veces, só por o feito de que unha sola persona de ese pequeno pasiño que é empezar a falar en galego, fai que todo o procedimento se desenvolva en galego e que a mellor a persona que está diante dese xulgado se sinta máis cómoda ou se sinta cómoda. Home, Vigo é unha cidade na que o galego está menos presente que noutras cidades, que por exemplo, en Ourense, en Lugo, en Santiago. En Vigo o galego está menos presente, non sei se por o retornado da migración, que cando retornaron aquí ou cando nós retornamos aquí, porque eu tamén son emigrante retornada, non é o meu caso que eu si retornei ca lingua galega, pero moitos si cando retornaron deixaron o galego nas maletas e non o sacaron, teñeno, digamos, metido dentro dun armario. E temos que axudarlle tamén a esa xente a que saque o galego do armario, porque son xente que ten o galego moi preto, moi cerquiña na xeneración anterior, pero teno guardado no armario. E utilizar o galego no ámbito da xusticia, darlle prestixio, axudaríaos a que sacasen esa lingua galega que teñen escondida, que a teñen aí pegada e que non se atreven a sacar. Nesa emigración por a que pasaron, falábanse outras linguas. Entón aproveitan ese paso por a emigración para disfrazar o seu acento galego e a súa lingua galega. Moitos son de México, de Venezuela ou incluso de países non galegos como Suiza, Alemania, e entón aproveitan, digamos que aproveitan ese paso por a emigración para desvincularse, desvencellarse da lingua galega, pero é unha lingua que está moi pegada no oído. E a mí me pasa que, por exemplo, eu teño un blog que non ten nada que ver con isto, e cando saco as cousas relacionadas cas súas aldeas e cas súas orixes, de repente é como se lle abrira esa porta do armario. E iso debíamoslo de facer desde ámbitos máis amplios, como é o ámbito da xusticia, para prestixiar a lingua e que se sinten cómodos en todos os ámbitos, non só nos ámbitos íntimos e familiares. Sí, efectivamente, considero que é un dereito fundamental e, además, para que ese dereito poida ser exercido, ten que ser coñecido por todos os demais, porque eu non podo utilizar a lingua galega se a persona que teño de frente, como xa me ten acontecido algunha vez, pois non a domina. A prestixia e a normaliza, porque lle dá o ámbito un uso en un ámbito que habitualmente hai, como tú ben decías ao principio, hai 3 séculos do que foi excluída, que é no uso das documentacións xurídicas que se viña utilizando con normalidade hasta un pouco despois da chegada dos reis católicos, que toda a documentación que coñecemos histórica medieval, alto medieval, aparece xa en lingua castelán.
nun corte drástico e radical. Empezan a traerse escribanos para os mosteiros de fora e toda a documentación que empezaba a escribirse en galego que fora deixando e abandonándose o latín. Iso é moi claro no tombo de Celanova. Nos tombos de Celanova e na colección diplomática é moi claro. Hai un corte radical. Sempre. Sempre, sempre, sempre. No, cos meus clientes nunca tive ningún problema. Todo está no sentido común, en que sepas escoitar os clientes, en que lle fales con certo cariño, con amabilidade, que os escoites e que lle deas solucións. E a lingua é un vehículo de comunicación, non é un obstáculo, por moito que moita xente se empeña en facérnoslo ver así. É un vehículo de comunicación, nunca pode ser un obstáculo, e non o é. Cos xuíces, cos xuíces tuve unha vez un pequeno incidente, moi pequeno, con unha xuíza sustituta que me pediu, por favor, era moi novata, pediume por favor que lle falase en castelán. Eu medio me despistei, non sei se a propósito, si me despistei de verdade, ahora xa non o recordo moi ben. O caso foi que seguín falando en galego e cando acabamos o xuicio foi a xuíza que veu onde a min e me pediu disculpas por pedirme que falara en castelán. Díxome, perdona, sinto moito pedirche que falases en castelán, pero pensei eu que non te iba a entender e a verdade é que comprendín todo perfectamente e ademais quedei moi contenta de que o fixases en galego porque ahora para o próximo sei que non vou a ter ningún problema. O sea que a actitude dela tamén foi moi positiva, porque o que tiña era realmente medo de non poder desenvolver a vista, non o facía por un apriorismo, e como viu que foi tanteando e foi vendo que se podía desenvolver perfectamente sin ningún tipo de problema, ao final veu a comentarmo ao acabar a vista. O sea, me parece unha actitud super positiva. É unha cuestión de prestixio e de prexuicios dos propios abogados, porque teñen unha serie de medos de que lles van a acontecer unha serie de cousas que realmente non acontecen, porque hai abogados que realmente poderían facer as cousas en galego e non as fan porque teñen medos de que non van a ter o prestixio suficiente ou prexuicios de que as cousas van a sair mal. E as cousas poderían ir de outra maneira se désemos todos un pouquiño un pasiño adiante e deixásemos eses medos atrás, porque ao fin e ao cabo estamos falando da nosa lingua, estamos falando dun idioma, de algo que ten que ver co ámbito da cultura e co ámbito de entenderse. Simplemente é un vehículo para entenderse, con ter boa vontade, pois podemos todos entendernos. Eu entendo que sí, que o galego pode ser un valor engadido para os abogados, porque, como che decía antes, todavía hai un nicho importante de población que se expresa con máis facilidade en galego, ou por lo menos con facilidade en galego, e ademais hai outro nicho de población que preferiría os abogados en galego e non ten, digamos que non ten abogados que os representen no seu idioma. E a veces a mí xa se me ten dado o caso de persoas, por exemplo, unha vez nun xuicio había unha xente que era da Serra de Outes e tiña dificultades para expresarse con serenidade diante do xuiz en castelán, e había unha abogada de Bilbao e iso interfería moito no xuicio. Entón, sería importante tamén, e sería bo para os abogados, que a xusticia se desenvolvese máis en galego, porque lles daría tamén un nicho de traballo en determinados ámbitos. Moi pouquiño. De feito, as comunicacións siguen a vir en castelán moitas veces, na maior parte das administracións, da Xunta,
A Administración de Xusticia ten as aplicacións en castelán tamén. Lexnet, que nos pelexamos moito con ela, agora non sei se lle puxeron a versión en galego, pero funciona regular. E non ten todas, cando estamos falando de que teñen versións en galego, non está para o 100% das cousas, está en algunhas cousiñas solamente, non no 100%. As bases de datos xurídicas non están en galego, as bases de datos que compramos só teñen algúns dos titulares, as sentencias que están en galego nesas bases de datos veñen, aínda que tú teñas a opción en galego, van a irche traducidas na meirande parte dos casos. É complicado, é complicado. Os formularios tampouco estés, se eu quero coller un formulario, facer unha demanda de formulario, que moita xente fai, eu non as vou facer, pero bueno, a xente que as fai de formulario só ten que cubrirlas. Eu se quero facer unha demanda non a podo facer de formulario, porque as miñas demandas van en lingua galega, entonces teño que facela toda inteira, sempre. A ver, a lingua galega nos juzgados se utiliza de forma escasa e se podería utilizar máis se a veces solo ca simple colaboración dos xuíces, simplemente con unha sola palabra dun xuíz, a veces o outro abogado que está do outro lado pois seguiría falando en galego cando eu empezo a falar en galego, porque ademais lle gustaría facelo, pero simplemente a veces é por non incomodar os propios xuíces. Entonces, eu penso que xogan un papel moi importante e que deberían de xogar ese papel tamén de vez en cuando. Por defecto xa veñen todas as dilixencias e todo eso, xa teñen os formularios todos eles mesmos en castelán. Entonces, cando queren facer algo en galego, eu entendo que teñen que facelo todo de novo. O único que lle aparece en galego é a xuzgado de primeira instancia, número tal, enderezo, rúa Lalín, bla bla bla. O resto todo, a parte que é sempre igual, teñena sempre en castelán, entón terían que ter xa eles unha base de formularios en galego e non me consta que a teñan, non o sei tampouco seguro, pero non me consta que a teñan. Hai xuzgados, por exemplo, instrucción número 7 de aquí de Vigo que fai moitas cousas en lingua galega, traballa moito en galego e recolle as declaracións da xente en galego. Pero hai xuzgados que si o respetan, que si, por exemplo, o xuzgado, eu destacaría a función, por exemplo, de un par de funcionarios do xuzgado de instrucción número 7 de aquí de Vigo, que se esforzan en recoller as declaracións da xente que vai a declarar ali o xuzgado, sempre en galego e de facer as súas dilixencias e as súas cousas en galego moitas veces ou casi sempre. En primeiro lugar, vivimos nun país que é particular e diferente. Nós vivimos no minifundio, por exemplo, temos as nosas particularidades, a nosa lingua. É importante que manteñamos esas diferencias. Temos un dereito constitucionario que é distinto, e ese dereito a veces lle costa moito desde fora recoñecelo. Eu vexo a veces as sentencias incluso do propio Tribunal Superior de Xusticia de Galicia que nos están dicindo que os árboles non se poden plantar a lindeiros, e despois, cando todos nós viaxamos ao interior de Galicia, vemos que en Galicia, como hai minifundio, os árboles se plantan nos lindeiros. Entón, eu creo que nós temos que expresarnos na nosa lingua e entender o noso país por nós mesmos para poder chegar ás conclusións propias e entender a nosa xente e interpretar o noso dereito según
a nosa forma de vida de hai moitos séculos. Pois eu diríalles dúas cousas. Unha, que temos unha lingua que ten escrita documentos xurídicos xa desde o Tombo de Ramirás, falo da miña comarca porque é a que conozco, Tombo de Ramirás, Tombo de Celanova, Fiais, que está en Portugal, pero está en galego-portugués, o sea, en galego, vamos, na Edade Media. Xa estaban eses documentos escritos en galego antes de estar escritos, antes de que chegase o castelán a Galicia. Documentos xurídicos moi importantes que nos falan non só das leis, sino de como vivía esa xente, dos cultivos que tiñan, de como eran as súas casas. O dereito nos vai a transmitir as cousas de xeneración en xeneración. E a lingua galega é importante que a manteñamos porque é unha lingua que ven de moitas xeneracións que nos vai a seguir mantendo vivos como pobo e que además eso nos vai a manter vivos como pobo e nos vai a ter repercusións económicas tamén no futuro porque vai a centralizar a nosa economía en certa maneira aquí. As cousas van e veñen, agora estamos en unha etapa de regresión, pero creo que pode facer reaccionar a moita xente en favor da lingua galega, porque hasta agora estábamos como en esa paz dos cementerios, non? Parecía que todo estaba moi tranquilo, pero agora hai un momento que estamos como agredidos, por decirlo de alguna maneira. Estamos agredidos por utilizar o galego, incluso se nos pode volver a mirar, se pode mirar mal, non en Galicia, pero sí desde fora. E entón iso pode facer que levantar algunhas conciencias. Eu teño esperanza en que se levanten algunhas conciencias.